Boas noites e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión neste venres 10 de xullo. Hoxe a información pasa polo alcalde estradense Xosé Antonio Dono, que tentaba zanxar a polémica sobre as obras da Praza Martínez Anido, e tamén por Xosé Manuel Reboredo, voceiro de Cidega, que denunciaba a falta de información aportada polo concelleiro de Cultura sobre as festas do San Paio na comisión do martes. Esta e outras noticias ya resumimos en titulares. En calquer caso, para os comerciantes desa zona, a realización desa obra vai a supoñer un beneficio moi superior ás plazas de aparcamiento que se anulan. Pero acudimos a esa comisión e resulta que se nos recoñece da mesma que non hai ningún dato, o concelleiro responsable non ten ningún dato, que non é capaz de aportar cifras económicas, que el manifesta, o único que sabe decir é que non é responsable, que os responsables son os da comisión e que son eles que teñen que solucionar o problema. Daqui da estrada partiremos sobre as 11:30 da estación de autobuses, ali xuntarémonos cos que veñen, cos tractores que veñen de Forcarei. O espazo para a 23ª Feira do Móvel de Galicia xa está totalmente vendido, o que garantiza máis de 26.000 metros cadrados de exposición onde se mostrarán novas líneas e tendencias. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano, a tecnoloxía Dual Zone. Zona 1, sistema multivibración, tonifica e estira abdominais, pernas e glúteos, promove melloras a nivel corporal. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano, o seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e Comarca. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, falaba esta mañá en rolda de prensa sobre o malestar creado entre os comerciantes polas obras da Praza Martínez Anido e decía que lle iba a producir máis beneficios que prexuizos provocados pola falta de aparcamento. Ben, eu desde que se iniciou este proxecto que, como digo, foi público, a través dos medios de comunicación se informou en que iba a consistir. Nunca tuve ninguna solicitud dos veciños desa zona para plantear ninguna cuestión. A día de hoxe seguimos sin ter ninguna solicitud dos veciños da zona para... De logo, eu que sí quero deixar claro unha cousa, e acabo de decirlo ahora mismo na radio. En calquer caso, para os comerciantes desa zona, a realización desa obra vai a supoñer un beneficio moi superior ás plazas de aparcamiento que se anulan. E iso, sabémoslo todos, e hai múltiples experiencias, Pontevedra, Santiago, na reticencia dos comerciantes con este tipo de obras de peatonalización, pero o que se ve, a realidade, cando a obra está rematada, é que trae moitos máis beneficios que perxuicios. Vai a ser unha plaza emblemática. Por qué? Pois porque na estrada non temos prácticamente plazas, non? E as que temos son de dimensións moi reducidas. Por lo tanto, esta plaza, unha vez rematada, o incremento de espacio que vai a ter, vai a ser unha atracción para as personas, para a xente que nos visita e para a propia xente da estrada, e vai a ser un sitio cómodo onde estar. E iso vai a repercutir, evidentemente, nunha mellora moi sustancial para a hora do comercio da zona. Por lo tanto, eu xa digo que estou aberto a todas as propostas que se me queiran facer, pero de feito a día de hoxe nadie
me planteou ninguna cuestión a este respecto desta obra, e nin agora nin todos estes meses que levamos con esta cuestión. Pero sí que teño claro eso. É indudable que para a estrada en xeral, pero para esa zona de comercio en particular, esta obra lles vai resultar moito máis beneficiosa que as 4 ou 5 plazas de aparcamento que se poidan perder en esa zona. É evidente que temos problemas de aparcamento, trataremos de resolverlos co plan xeral, pero tamén é evidente que o impacto que vai a ter esa plaza nesa zona é absolutamente positivo e vai a ser positivo para toda a zona en xeral. E me remito a cando a obra este finalizada e os veciños fagan a valoración de como vai a quedar esa plaza. Vai ser un espacio céntrico, ben colocado, con un diseño máis modernista dos que temos aquí no noso pobo. Xa digo que é unha das poucas plazas que temos aquí, dos poucos espacios públicos que temos aquí, que a actuación o que pretendemos é ganar máis espacio público para os veciños, e eu creo que isto é evidente que vai a ter unha repercusión altamente positiva para os comerciantes desta zona e de toda a estrada en general. Quero dicir que é un proxecto aprobado, executado, que non tuvo ninguna alegación e que a día de hoxe, e que, polo tanto, repito, se pode falar de calquer solución, pero, insisto, ese proxecto rematado vai a cambiar sustancialmente esa parte do Concello e vai a ir en beneficio fundamentalmente do comercio da zona. Iso que o teñan claro os comerciantes, e se non o teñen claro agora, o van a ter cando este proxecto rematado. Estou absolutamente convencido. Este tipo de actuacións son as que cambian os barrios e as que cambian as cidades. E, polo tanto, baixo o meu punto de vista, son esenciales, e isto, desde logo, non se pode comparar isto, que é unha actuación moi importante, das máis importantes que hubo na trama urbana no Concello da Estrada nos últimos anos. Non se pode comparar isto con 4 plazas de 5 de aparcamiento, sin lugar a ninguna duda. Estou convencido de que non van a perder asistencia de clientes estos comercios, sino todo o contrario. Todo o contrario. É dicir, que non é óbice o aparcamiento para que deixe de facerse ou se faga mal unha obra que vai a ter unha trascendencia importante para todos os estradenses. Eu creo que, ademais, habría que aproveitar esta ocasión para porlle o nombre á praza que realmente está aprobado no pleno deste Concello, que non é Martínez Anido, creo que é a Praza do Mercado. José Manuel Reboredo, portavoz do Grupo Municipal Cidadás de Galicia, volvía a falar esta mañá en rolda de prensa das festas do Sampaio, xa que na comisión que se producía este martes o concelleiro de Cultura, Manuel Sanmartín Ovelleiro, non lles presentou ningún tipo de datos económicos para poder consensuar unha solución ao problema. Queremos sair ao paso das declaracións, das manifestacións e dos rumores que sitúan a oposición, ou que queren situar a oposición como os verdadeiros responsables de cara á opinión pública do que está a pasar na vida política municipal, concretamente co tema das festas de Sampaio 2009, non? Por un lado, salía o alcalde dicindo que éramos os grupos de oposición os que estábamos utilizando, ou que iríamos utilizar políticamente a situación creada nos días pasados. Por outro lado, salía unha nota da comisión, pero elaborada no entorno do goberno, na que tamén se nos pedía ao membro da oposición que non fixésemos batalla política deste tema. E, por outro lado, nos últimos días, é dicir, creo que recordar o martes, convocóusenos a unha comisión de cultura na que no segundo punto do orden do día poñía Festa Sampaio 2009. Acudimos coa ilusión e coa esperanza de que se nos aportasen informacións, datos do que había ocurrido, de como estaban as cousas, e a nosa intención era, nesa comisión, como vimos dicindo desde o día 26 que nos manifestamos, ou que temos coñecemento da crise que se creou co tema das festas, de que nos queríamos sumar, queríamos apoiar ao goberno municipal, queríamos apoiar a comisión e, por tanto, buscar unha saída consensuada a esta situación que é mala para os membros da comisión e que é mala
tamén para o Concello da Estrada, para a súa imaxe. Pero acudimos a esa comisión e resulta que se nos recoñece na mesma que non hai ningún dato, o concelleiro responsable non ten ningún dato, que non é capaz de aportar cifras económicas, que el manifesta, o único que sabe decir é que non é responsable, que os responsables son os da comisión e que son eles que teñen que solucionar o problema. Entón, nós aí vemos contradicións, porque por un lado estáse dicindo que o goberno quere apoiar a comisión, pero por outro lado está os deixando solos diante do peligro, non? E claro, ante esta situación nos temos que decir que non podemos silenciar, non podemos manternos máis tempos calados, porque entendemos que hai que darlle esa solución que demanda o problema co que estamos encima da mesa. Pero claro, tampouco podemos permitir que se nos oculten datos. Nós queremos saber cales son os datos para, en función desos datos, tomar decisións de contribuir a solucionar o problema. Como digo, un acordo de consenso de todos os grupos políticos para buscar solucións, que as hai. Sin embargo, o goberno sigue mirando para outro lado e axeno aos rumores que circulan pola rúa. Nós temos que dicir que neste momento pois temos constancia, ao menos como rumor, de que houbo aportacións de empresarios estradenses ás festas para facer frente a pagos acuciantes. E nós queremos saber como se fixeron esas aportacións, se foron doacións ou non foron doacións, se foi un préstamo ou non foi un préstamo. Tamén temos coñecemento de que nos últimos días se está organizando ou dando os primeiros pasos para a constitución de un comité ou de un grupo de afectados, é dicir, de xente, posiblemente de empresarios ou de xente ou persoas que ven perjudicados os seus intereses económicos con motivo das festas, non? Entón, nós queremos que o goberno ten que deixar de mirar para outro lado, enfocar o problema con decisión e, por tanto, buscar unha solución entre todos. E nós dicimos no demais de aquí que nós valoramos e queremos apoiar a Comisión de Festas. Non son os máximos responsables. Si teñen a responsabilidade de cometer erros na tramitación das mesmas, pero evidentemente nós seguimos insistindo que detrás de todo hai a responsabilidade do Concello da Estrada, hai a responsabilidade do alcalde e do señor concelleiro, porque de feito primeiro negaron toda a posibilidade de conflito ou de problemas durante o tempo anterior ás festas, e logo tiveron que asumir o día 26 o control directamente das mesmas para tratar de sacar adiante o tema, non? Non se pode convocar ao grupo da oposición para darnos conta das festas e dicir que non sabe nada, que non ten datos, que ainda que enviamos unha pistola ao peito, que non pode aportar datos, que non ten, e se queremos datos que enviamos a comisión, que non é responsable, pero sí, que os responsables son os membros da comisión. Eu creo que os temas hai que enfocarlos de frente, hai que poñer as cifras sobre a mesa, ver a viabilidade. Aquí hai dúas opcións: ou o Concello trata de asumir a deuda ou lle traslada a comisión. Entón, vamos a utilizar unha linguaxe clara. Que facemos? O que non podemos é estar confundido, porque senón vaise a utilizar de forma errónea. José Manuel Reboredo tamén criticaba a moción presentada polo BNG para unha comisión permanente e suxería que as festas as organice o Concello cunha partida presupuestaria. Seguimos en explicarnos cal é a postura do BNG, é dicir, non entendemos, nós nunca entendemos o bigoberno, sempre defendimos que tiña que ser un goberno único, cunha soa cabeza, cunha soa dirección,
pero, evidentemente, neste bigoberno estánse a cometer os erros que se cometeron este tamén bigoberno na Xunta de Galicia e, por tanto, malas previsións electorais se lle auguran con que siguen así, porque non se trata de mirar para outro lado cando a responsabilidade está no socio, senón que hai que, o que ten responsabilidade do goberno ten que asumir a responsabilidade do goberno e, por tanto, participar na toma de decisións. Tamén queremos facer chegar a nosa postura en canto a moción presentada polo BNG para unha nova, para, diríamos, sentar as bases para a elección das comisións de festas de cara ao futuro. Temos que dicir que en absoluto estamos de acordo con esa moción, parecenos arcaica, de feito recoñece que son mocións xa presentadas que no ano 96, 97 ou 98, e que, por tanto, non están na línea que Cidega entende que ten que tomar rumbo á xestión dos festexos dun concello como é a Estrada. Non é razonable, non é viable, non é posible, non é operativa crear unha comisión de festas na que este formada por todos os grupos políticos como un representante, máis os distintos sectores sociais, máis os empresarios, para organizar e tratar de chegar a consenso nese programa de festas. Primeiro porque sempre vai haber alguén que non consensúa con ninguén, por tanto, xa é difícil, non? Pero non parece lógico que sexan os concelleiros dos distintos grupos os que teñan que sair á rúa a facer un petitorio tanto nas empresas como nos establecementos. Creo que esos tempos son do século pasado e hai que mirar ao futuro con outras miras. E nós propoñemos, e imos a propoñer no debate desa moción, que a xestión do festexo da Estrada sexa directa por parte do Concello, directamente xestione o Concello na súa totalidade, e, por tanto, a través da creación, se non existe ou non existise nese momento, dunha concellería de festexos, que pode ser propia de festexos ou pode ser a propia de cultura, pero que sexa esa comisión, que sexa o Concello directamente quen xestione. Eso, evidentemente, obriga a sentarnos todos os grupos políticos, buscar as formas, o modelo, o método e a financiación. E nós dicimos en Cidega que hai método e hai financiación. Mas é que, evidentemente, ten que haber vontade de consenso de todos os grupos. E máis, iso tamén implica que hai que acabar coa fórmula alegal de explotación do recinto ferial, neste caso da feira, e sacalo tamén a concurso público. Por tanto, concurso público dos terreos que se poñen a disposición das atraccións e logo despois financiación pública co cargo ao orzamento. Incluso se poderían ver outras posibilidades pero xa como un apoio externo de implicar a asociacións de empresarios ou comerciantes para que poidan colaborar completando ese programa festivo que no seu momento pois o Concello ou a Concellería correspondente poña en marcha. O portavoz de Ciudadanos de Galicia tamén criticaba a falta de consenso polo plan xeral, xa que o grupo de goberno pretende levalo á aprobación inicial no pleno de agosto. Non entendemos tampouco a postura do grupo de goberno en canto ao plan xeral. É dicir, parece que, ou parecía que no mes de maio se retomaban ou se iniciaban as conversas e as reunións co grupo de oposición para ir avanzando na redacción do novo documento, recollendo as aportacións do novo documento, pero os últimos días sorprendeu-nos o señor alcalde dicindo que ten previsto que no mes de agosto someter o documento á aprobación inicial. E nós quedamos un pouco sorprendidos porque tivemos que foi un par de reunións para ver aspectos do suelo urbano, pero non tivemos ningunha reunión da Comisión de Urbanismo para analizar o tema do rural. Acaso non se vai dar participación e, por tanto, se vai a recoller o que xa está feito? Entonces, temos que anunciar unha vez máis que o consenso que ofrece
e a colaboración que ofrece o grupo do goberno, pois evidentemente é, unha vez máis, un engaño aos cidadáns. Este luns volven as mobilizacións polo prezo do leite cunha tractorada cara a Santiago de Compostela. As mobilizacións prolongaránse durante toda a semana na capital galega. Así nos explicaba Miguel Soto, responsable de Unións Agrarias para a Estrada. Fago un chamamento a todos os gandeiros, gandeiras na Estrada e todos os relacionados co sector agropecuario, o sea, casas comerciales, vendedores, cooperativas, para que se unan á manifestación, a tractorada que vai haber o próximo luns en Santiago. Daqui da Estrada partiremos sobre as 11, 11:30 da estación de autobuses. Ali xuntarémonos cos tractores que veñen de Forcarei. Continuaremos hacia a zona de Souto de Bea, onde nos xuntarán outros tractores, e de aí proseguiremos hacia Santiago. Entonces, toda esa xornada xa vamos a dedicar un pouco a concentración e a aproximación a levarnos a Santiago, porque vai ser unha tractorada de toda a semana. Xa sei que é complicado, estamos en tempos de erva seca, algúns collen vacacións, pero o precio está caendo, non temos garantías de que se produzca unha elevación. Onte iniciaron as reunións no Ministerio, a industria, a distribución, os sindicatos agrarios a nivel estatal e máis co amparo da administración. Esperemos que continúen e non se levanten hasta que cheguen a un acordo, como ocurriu en Francia. Francia, a que sempre nombramos como culpable de todos os males, ali chegaron a un acuerdo, pode gustar ou non pode gustar, pero chegaron a un acuerdo de precios. Entonces, aquí a administración ten que velar polos produtores de lácteos, da cornisas principalmente, que en Galicia somos a mitad, que non se levanten hasta que chegue un acuerdo. Entonces, como hasta ahora fixéronse concentraciones e todo tipo de actos, entonces hasta ahora non se chegou a ningún tipo de acuerdo, nos vemos obrigados a facer unha tractorada, Unións Agrarias xunto aos outros sindicatos e as cooperativas. Aclarar de que cando hai en momentos de crisis sempre hai quen se salta e quen di que hai organizacións agrarias que non defenden, que non sei que. O problema non é este, o problema é a distribución, que está originando unha caída de precios nunca vista en España, que é país deficitario de produción. Entonces, o problema é a distribución, non é quen é o que saca máis a calle, nin é o que o máis sale na televisión. O problema é que o sector agropecuario, productores de leite, está nunha situación moi mal, entonces por eso se fan esta tractorada a semana que ven. Como vos decía, salirán o luns ás 11:30 da estación de autobuses, dirección Santiago, e durará os demais días. O martes farase unha tractorada, recorrer as calles de Santiago. Mércoles e xoves, non vou dicir en onde, porque senón vamos a encontrarnos cos grises, pero vaise bloquear a distribución, os centros de distribución que hai na zona de Santiago, onde vamos nós, tamén isto vai ocurrir en Lugo, e o viernes procederase a concentración, dirigirase a Xunta, ao recinto de San Caetano, e dai pa casa. Sei que en estes momentos é difícil, son moitos días, entonces, pero hai que facer unha presión constante mentre este a reunión e mentre non se cheguen os acuerdos. Ojalá a tuvésemos que suspender porque se chegaron os acuerdos, pero en vista con quen estamos lidiando, que é a distribución, a cómplice tonto, por chamar de alguma maneira, algunhas industrias que hai de lácteas. Entonces, nos tememos que vamos ter que presionar duramente durante toda a semana. Entonces, aquí na Estrada esperamos que haxa apoio, hai confirmación de xente que sí, que sempre que hai un problema, aí están. Outros hai que animarse, estamos en tempo, como vos decía, de erva seca, pero incluso é chegar a acuerdos entre veciños, intentar, se non ven un vai outro, intentar complementarse, porque isto é, digamos que estamos xa chegando ao límite. Moitas explotacións han deixado de ser viables, hai que poñer cartos, estáse a pérdidas, entonces hai que darlle, non pode pasar o de julio, porque despois a administración para, xa non vai haber reunións hasta setiembre. Entonces este é o momento que temos que forzar para que
se produzca unha inflexión, un cambio na actitud das industrias, na recollida, sobre todo na distribución, e que as administracións estatal e autonómica que espabilen, porque está ben xa que nos digan que o leite e o aceite como en Andalucía, aquí é moi importante, pero nada máis, palabras, non se ve das administracións que tampouco que nos poñen un cabo. Hai cartos para a banca, para o automóvil, pero simplemente é precio, nada máis. Aquí non estamos pedindo axudas ni limosnas, non? Así que, estradenses, gandeiros da estrada, contamos con vos porque temos que sacar isto adiante. Antes de continuar, facemos unha pausa para a publicidade. O alcalde estradense, José Antonio Dono, salió ao paso dos rumores sobre a dimisión de Suso Tallón como secretario local do Partido Socialista, do que se facían eco algúns medios de comunicación. Ben, vamos a ver, hai unha cousa evidente, non se pode decir que Suso Tallón dimiteu como secretario xeral da agrupación municipal porque, sencillamente, os estatutos do partido din que cando dimite o secretario xeral desaparece a executiva e, polo tanto, habría que nombrar unha executiva nova. Como isto non sucedeu, é evidente que o secretario xeral non dimiteu. Que se tergiversasen determinadas cuestións que foron tratadas na executiva, pois xa non están nas nosas mans, non? Isto sale á rúa, empezan cos comentarios, o único que hubo é que por motivos personales, eso sí é certo, decideu Suso durante un tempo deixar de actuar como secretario xeral, pero que eu como vicesecretario así se quedaba na executiva de asumir eso. Pero eso non quere dicir que Suso Tallón haya deixado a executiva porque por un feito evidente, non? Si dimite Suso Tallón desaparece a executiva e hai que facer unha nova executiva. Entón, unha cousa é que porque me vou a Argentina deixo de ser secretario xeral hasta que volva, e outra cousa é que dimita, porque se dimite teríamos que haber elegido. O que pasa é que, bueno, hubo sí algún reaxuste, como sabedes, Marcelino Breamella era o secretario de organización, ahora é o secretario xeral de GTUGT Galicia, tuvemos que cubrir ese posto na executiva, e isto é o que é nada máis. Belén Louzao acaba de ocupar a Secretaría de Organización, sustitución de Marcelino Breamella, e Suso Tallón, por motivos personales, dixo que durante un tempo non iba a estar el á frente da executiva e quedou sin que o vicesecretario se faga cargo da executiva mentre está. Ni máis, ni menos. O espazo para a 23ª Feira do Moble de Galicia xa está totalmente vendido, o que garantiza máis de 26.000 metros cadrados de exposición onde se mostrarán novas líneas e tendencias. A escasos 2 meses de que a 23ª Feira do Moble de Galiza abra as súas portas no recinto feiral estradense, todo espazo expositivo disponible atópase comercializado entre os máis de 100 firmas que darán cita dende o 12 ao 20 de setembro. 5 pabillóns de mobiliario e decoración e un a maiores de complementos tratarán un ano máis de sorprender gratamente os visitantes, tanto os incondicionais como aqueles potenciais visitantes que este ano se acheguen á Feira do Moble de Galiza por primeira vez. Un recinto con máis de 26.000 metros cadrados de exposición acollerá durante 9 días a mostra punteira de mobiliario do noroeste peninsular, na que se poderán observar as novas tendencias do momento en canto ao mobiliario se refire, líneas retas que seducen e relegan a línea curva e sinuosa, predominio da tendencia minimalista e funcional adaptada aos reducidos espazos. Os visitantes poderán contemplar de primeira man os novos coloridos e unha variada amalgama de materiais en perfecta armonía. Igualmente, nesta liña e adaptándose ás actuais circunstancias económicas, poderase observar mobiliario que combina as madeiras nobles e os diversos taboeiros, surxindo desta simbiose un moble de alta calidade a un menor prezo. Está previsto que, coincidindo coa celebración dunha xornada técnica impartida pola Consellería de Traballo,
se faga entrega dos diplomas acreditativos ao alumnado que participou na etapa FIP 2008. Tamén nesta nova edición da Feira do Moble terá moi en conta os profesionais e por elo se desenrolarán diversas xornadas técnicas que de alguna maneira contribuirán a mellorar a expectativa de negocio das empresas participantes. A organización está convencida de que un ano máis sorprenderá gratamente a todos os visitantes, porque na 23 Feira do Moble de Galiza temos o moble, a decoración ou o complemento que cada un dos visitantes busca, sea de deseño, de estilo antigo, contemporáneo, etc. José Antonio Dono explicaba esta mañá que a obra para solucionar o socavón de Caño Sifón se atopa agora mesmo no proceso de finalización do proxecto. Caño Sifón están rematando o proxecto. É evidente que ante unha obra que resulta imprevisible non hai previsión presupuestaria. Entón, hai dúas cuestións que hai que resolver previamente e ineludiblemente. Unha é buscar a financiación para levar a cabo e outra é fazer un proxecto técnico. Non se pode facer unha obra dunha envergadura que pode estar entre 70 ou 80 mil euros sin un proxecto técnico. Por lo tanto, a obra ten que facerse que as garantías que hai que facelas é inevitable facer o proxecto, aprobar o proxecto, contratala e executala. No corto espacio máis corto posible, pero é inevitable que hai que dar os pasos que son absolutamente imprescindibles. O Concello da Estrada ofrecerá obradoiros de nutrición a partir do próximo luns, dentro do programa A Estrada Camiño de Saúde. O Departamento de Cultura e Mocidade e o programa A Estrada Camiño de Saúde da Concellería de Servizos Sociais ofrecerán dende o vindeiro luns unha serie de obradoiros de nutrición a rapaces e rapazas de 12 a 18 anos. Esta iniciativa embarcarase dentro das actividades de verán do Concello da Estrada. Nos obradoiros de introducción á nutrición explicarase aos mozos e mozas como calcular o seu índice de masa corporal, o significado dese indicador e a súa verdadeira relación co peso saudable, aprendendo así a discernir entre a súa saúde e criterios estéticos sociais. Tamén aprenderán a necesidade dun bo almorzo, que é unha comida fundamental e o mellor xeito de comezar o día. Así mesmo seránlles impartidas clases de cociña saudable e fácil, para animalos a tomar a iniciativa na súa alimentación. Tamén se proxectarán películas relacionadas coa alimentación, xa que o medio audiovisual permite que asimilen máis facilmente esta información. A intención deste obradoiro é informar á mocidade sobre a necesidade de manter uns hábitos de alimentación saudables, ofrecéndolles información veraz sobre o tema ao que son moi sensibles e no que están expostos a moitas presións. Tratase así de contribuir á prevención de trastornos e patoloxías alimenticias. O obradoiro é completamente gratuito e non precisa de inscripción previa. Os interesados en participar poden dirixirse directamente aos lugares onde se celebra. Os obradoiros terán lugar entre o vindeiro luns, 13 de agosto, e o 28 de agosto, entre as 10:30 e as 11:30 de luns a venres. Os luns levaránse a cabo no Colexio de Oca, os martes no Colexio do Foxo, os mércores será o Colexio Antigo de Codesedo que os albergue, mentres que os xoves desplazaránse ao Colexio de Bea. Os venres impartirase no casco urbán da Estrada, nun piso cedido ao Departamento de Servizos Sociais. É o momento ahora do tempo e os números da sorte. A xornada do sábado, Galicia comezará a perder a influencia anticiclónica e os ventos cambiarán a componente oeste. Isto propiciará a entrada de nubes baixas e brétemas por litoral atlántico que diminuirán durante a mañá. Xa nas derradeiras horas da tarde chegarán nubes asociadas á fronte que nos afectará na xornada seguinte. No interior de Galicia e no litoral de Lugo os ceos permanecerán despexados. As temperaturas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán de componente oeste, frouxos en xeral, acadando intervalos moderados pola tarde entre Vares e Fisterra. Durante o domingo registraremos a chegada dunha fronte pouco activa, pero suficiente para deixar os ceos nubosos e chuvias intermitentes na metade oeste, que en Ourense e Lugo apenas se deixarán ver, aínda que si teremos un aumento de nubes. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas baixarán, principalmente na metade oeste. Os ventos soprarán frouxos de componente oeste con intervalos de moderado durante a mañá entre Vares e Fisterra.
A combinación gañadora no sorteo da primitiva de onte xoves foi a formada polos números 2, 7, 13, 20, 27 e 30, complementario 35 e reintegro o 2. O número gañador no sorteo da 11 foi o 74.769, 74769. Para proteger o monte, para valorizar, para diversificar. Infórmate do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia. Antes de finalizar, facemos un repaso aos nosos titulares. En calquer caso, para os comerciantes desa zona, a realización desa obra vai a supoñer un beneficio moi superior ás plazas de aparcamiento que se anulan. Pero acudimos a esa comisión e resulta que se nos recoñece na mesma que non hai ningún dato, o concelleiro responsable non ten ningún dato, que non é capaz de aportar cifras económicas, que el manifesta, o único que sabe decir é que non é responsable, que os responsables son os da comisión e que son eles que teñen que solucionar o problema. Daqui da estrada partiremos sobre as 11, 11:30 da estación de autobuses. Ali xuntarémonos cos tratores que veñen de Forcarei. O espazo para a 23ª Feira do Moble de Galicia xa está totalmente vendido, o que garantiza máis de 26.000 metros cadrados de exposición onde se mostrarán novas liñas e tendencias. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 2. Estimulador de potencia. Relaxa a musculatura. Mellora a postura. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e Comarca. Isto foi todo por hoxe. Desexamos que pasen unha boa fin de semana e deica o luns.